Unha persoa, home ou muller, é indiferente. Sae do aparcadoiro con dor de cabeza. Conduce 100 km devagariño. Chega ao pé da montaña e bota a andar. E anda entre os castiñeiros. E anda onde os acibros. A cabeza comeza a separarse do corpo. 1 centímetro, 2, 3, e anda e a cabeza vai subindo e separándose dos ombros. 1 metro, 2, e anda entre os carballos, coa cabeza á altura das copas. E anda e a cabeza sobe, e pasa entre as nubes, baixas, e anda polo prado, e a cabeza vai entre as nubes altas. E anda polo camiño de pedra. E a cabeza comeza a baixar, pouco a pouco, e achégase ao corpo, a modiño. E anda pola beira do río. E a cabeza baixa, e ao final do camiño a cabeza pousa nos ombros. E a persoa abre a porta do coche. Entra, mírase no retrovisor e conduce 100 km de volta.